que tal? Alberto. Encantado. A Karina é unha compañeira do grupo de Sobrades. Sí. Estamos en canto, en música, verdad? Sí. Pandereta, bueno, en fin. Bueno, Así que ven de visita. sentamos aquí un pouco logo. Sí, acompañámosla aquí un ratinho. Claro. Que faz aquí? Nada, non un ratiño. Moi ben. Que vos parece se lle pido a ese chico que nos aquí unha foto? Sí, te recordo. Sí. Vale. Perdoa. Sí, dime. Poderíamos sacar unha foto? Sí, claro. Vale, moito gracias. Nada. E logo vos estades facendo o camiño? Pois sí, estamos facendo o camiño de inverno. Xa paramos en Valdeorras, paramos en Montefurado e agora pois estamos aquí en Monforte. Logo vostede daqui? Sí, sí, alegrome moito que fagades o camiño, é que como acabo de ver vos as mochilas, pois digo, estes deben de ser peregrinos. E por aquí ainda se fan moitas foliadas aquí na zona? Tamén, por suposto, aquí somos moi festeiros, no interior non pensedes que solamente hai por a praias onde fan festas, aquí somos moi amantes do folclore, da convivencia, de compartir, de bailes, de cantos, e de feito, pois a miña amiga que está aquí, que atopei no parque, e máis eu pois, formamos parte dunha agrupación de música tradicional que se chama Xograres de Lemos. E, bueno, pois tocamos a pandereta, cantamos música tradicional, baile non, eso sí que non hai baile, pero tamén hai percusión, hai xente que está, verdad, tamén aprendendo percusión tradicional. Eso por a nosa parte, no noso grupo, pero hai máis grupos aquí en Monforte, están as propias escolas municipales do Concello de Monforte, hai outras agrupacións particulares, Amigos da Pandereita, verdad? Unha agrupación que dirixe Milo Fernández, e logo na contorna, nos outros municipios que forman parte do Val de Lemos, como é Pantón, Sober, a Porra de Grollón, Bóveda, o Sabiñao, todos teñen algunha agrupación fundamentalmente de gaitas, algunha banda de gaitas, incluso danza, canto. Sí, hai bastante, eu penso que hai bastante afición, participación, verdad, interese. Entón ainda quedan activo moitas agrupacións, non? Sí, moitas e outras que se crearon, e se se crean é que hai interese en participar, non? Porque senón non se abrirían particularmente academias particulares de música tradicional, non? E sí, está funcionando todo moi ben. E a xente daqui da zona está moi vinculada á música e ao baile tradicional? Bueno, sí, na nosa agrupación, de feito, somos persoas que abarcan as idades desde a máis cativa, é unha nena de uns 8 anos que empezou sobre os 6. E hai persoas que están cerca ou xa teñen os 80 anos. Hai todo un abanico de idades e todos nos sentimos integrados, nadie se sinte nin vello, nin xoven, ali rímonos moito, é unha boa terapia tamén, convivencia, e xa non digamos nestes 2 anos casi que levamos de pandemia, non? Que é unha maneira de evadirte, de compartir, de disfrutar. E a xuventude está moi integrada na música e o baile? Sí, bueno, non é que haxa moita xuventud, porque a xuventud primeiro a mellor participou de nenos en escolas municipais ou despois hubo un abandono porque, bueno, xa sabemos máis xuventud, logo ven a época de saídas nocturnas, en fin. Pero cando levas nas túas orixes ese amor por a música ou por a danza ou por tocar un instrumento, logo volves a integrarte despois de os 20 e pico, 30, é moi fácil que volvas a integrarte nunha agrupación. E na súa agrupación recollen só pezas daqui de Monforte ou van collendo tamén de outras zonas? Bueno, hai moito de Monforte, indudablemente, pero cantamos outras cantigas de outras zoas, de Galicia, non? Realmente temos unha directora que é Beatriz Vázquez, que, bueno, ela recolle, fai arranxos propios, non? De cantigas populares que, en fin, casi eso se podía contestar mellor a directora que eu, porque eu son unha participante do que ela nos
dice, non? Pero ela é investigadora nesta parte musical, non? E de cantigas e do que hai ao rededor. E coñece algunha peza típica daqui, de Monforte? Bueno, pois sí, hai unha foliada, a foliada de Monforte, que é moi típica, que penso que todas as agrupacións, incluso as propias corais, levan formando parte do seu repertorio, non? Quizás sexa a máis típica. E importaríalle darlle unha volta, así podemos coitala? Bueno, xa que non está a directora de diante, atrevémonos. A ver que nos sae. Monforte ten dúas pontes, ponte de pedra e de ferro, por debaixo pasa a auga, do río cabe moi cheo. Pois moitas gracias por esta actuación aquí na rúa, Foi un placer, de verdade. Bueno, moitas pois grazas. nada, xa sabedes, aprendela e tamén a divulgala e cantala. Vouche mostrar unha guía, porque eu tamén son autora dunha guía do Camiño de Inverno. E antes de que te marches de Monforte, que está ben que vos interesedes por a música tradicional, pero xa que estades aquí, que saibades que estades nunha villa que ten categoría de cidade desde o ano 1885, e ten pois importantes monumentos que debedes de coñecer. Non pasedes solo camiñando sin ver o patrimonio interesante. Aquí neste parque que está ao lado a carón do Colexio Escolapios, coñecido por Colexio Escolapios porque foron, despois dos jesuítas, os que rexiron, eran unhas escolas pías, non, para pobres, e bueno, actualmente poucos sacerdotes hai, ou non sei se habrá un par diles, está rexido por laicos, non? E bueno, como vedes, é un edificio emblemático de estilo herreriano, chamanlle o Escorial Gallego, efectivamente, e ademais alberga non solamente o exterior, que xa impacta, verdad, a monumentalidade deste edificio, sino que no interior hai unha pequena pinacoteca que guarda cuadros do Greco, de Andrea do Sarto, italiano. É dicir, moi pouca xente, incluso monfortinos, a veces están de espaldas e non coñecen este patrimonio que hai aquí. Así que non esquezades de visitalo. Logo está o convento das Madres Clarisas, que tamén alberga pois unha importante museo sacro, e se pode dicir que non é... todo na guía? Pois sí, aquí vai todo, non solamente fala do camiño físico, sino que vos fala e dicivos que ver nos puntos onde estades. E aquí ao chegar a Monforte, que ver, bueno, fala desde o Museo do desde o Museo do Ferrocarril, porque Monforte estuvo moi ligado ao ferrocarril, por aquí entrou, en Galicia entrou o ferrocarril. Fala do convento, perdón, do Conxunto Monumental de San Vicente, que hoxe está convertido en parador. Fala vos da fortaleza, das murallas da fortaleza, do Museo Sacro, tamén aí vos dice cousas interesantes que ver, a ponte medieval por onde cruza o camiño, así que non vos esquezades. Eu casi vos recomendo que quededes un día en Monforte, porque vai vos facer falta para visitar todo o que hai en Monforte. Pois sabemos quedar, Moitísimas grazas, foi un placer. Hasta logo. Chao.